Portos de Galicia presumen Fitur do potencial náutico da nosa comunidade. As instalacións náuticas galegas ofrecen ao visitante un senfín de opcións, adaptándose ás necesidades máis específicas. A isto hai que engadir o enclave privilexiado da nosa terra. Hai un valor fundamental de Galicia que é a súa posición geoestratégica no contexto das navegacións desde o norte de Europa, desde o Atlántico Norte cara ao sur e tamén cara ao Mediterráneo. Somos, digamos, un punto de paso obrigado. E xa que temos esa sorte que nos deu a natureza, que nos deu a propia conformación do planeta, xa que temos esa sorte, temos unhas magníficas instalacións. Instalacións que van dende os portos nos fondos de ría, xeitados pros invernos ata os servizos no litoral, pensados para a primavera e o verán. Unha infraestrutura en definitiva de primeiro nivel que capta a atención do visitante internacional. Están reputadísimas por navegantes franceses, británicos, irlandeses, alemáns, do resto de países nórdicos e, en definitiva, tamén temos unhas instalacións que permiten a práctica de deportes náuticos, o desenvolvemento de competicións diversas, desde as regatas de clásicos hasta regatas xa de outro carácter máis competitivo. A estrategia de Portos pasa tamén pola diversificación das propostas pensadas para o turista. Sería difícil condensar en poucas palabras todas as posibilidades que ofrece a náutica. Nos últimos anos se botou a andar esa iniciativa que impulsa o turismo de Galicia, que se chaman os minicruceiros costeiros, que é unha proposta magnífica para percorrer as rías galegas. Proba dese potencial náutico da nosa terra as próximas competicións que se van disputar en augas de Sanxenxo. Ademais da Copa de España dos vindeiros 3 anos, no 2020 vaise celebrar o Campeonato de Europa e no 2021 o do Mundo.